Isto que vemos aquí detrás é un dos múltiples exemplos co cal nos atopamos pois dende que temos plenas competencias por parte da Xunta de Galicia. É un edificio que tiña unha concesión e, polo tanto, pideu a súa prórroga e esa prórroga, pois, durante 8 anos estivo metida nun caixón e dende Costas do Estado, dende o Ministerio, non lles deron resposta. No momento en que xa o Constitucional nos dá todas as competencias, pedimos todos os expedientes que chegaron a contagotas con pois 24.000 arquivos e aí percaptámonos do que estaban facendo dende Costas do Estado, un auténtico reino de taifas, onde cada un facía o que lle daba gana, seguridade xurídica non había ningunha e de repente agora son 100.000 exixencias encima meténdose nas competencias que ten Galicia. Neste caso, pois acabamos de darlle a concesión, a prórroga do concesión a este edificio, como tiña que ser, pero de xeito extemporáneo, por parte de Costas do Estado, cheganos un informe desfavorable. Eu teño que lembrarlles que os informes non son vinculantes, e así o dixo o Constitucional. Polo tanto, os veciños e veciñas deste edificio poden estar tranquilos, pero ben é certo que o que pretendía o Ministerio é que quitáramos a concurso este edificio, como pretende que quitemos unha conserveira, un hotel, é dicir, tratar igual un chiringuito que un edificio de vivendas, que un hotel ou que calquer outra actividade que se leve a cabo na costa. Dende que temos as competencias, demos 1.800 autorizacións, estamos traballando arreo nas concesións, pero como sabedes, pois o Goberno Central non quere nin que Galicia teña as concesións, nin que o resto das comunidades autónomas as teñan. Por lo tanto, pretenden modificar a lei pois a través de 2 decretos e, por un lado, pois que non haxa prórrogas, nin ordinarias nin extraordinarias, aqueles que teñen as prórrogas ordinarias extraordinarias, a pretensión dese decreto é que de oficio a revisemos e que lle la retiremos, pero non contentos con todo isto, a semana pasada atopámonos con outra modificación que pretenden facer, en este caso a través de pois un Real Decreto que ven a ser de inundacións, e todo aquelo donde poida chegar unha ola dun temporal deixe de ser privado para convertirse en dominio público marítimo terrestre. Isto é, expropiar sin pagar e, por outro lado, prohibir sin invertir. Dende Galicia seguimos traballando arreo, este edificio, ao igual que outros moitos, seguirán tendo as súas prórrogas, seguirán tendo as súas concesións, ato de agora estaban nunha situación alegal, pero non podemos descuidarnos e, polo tanto, estamos facendo as alegacións pertinentes dende Galicia, están facendo os afectados, están facendo o resto das comunidades autónomas e queremos denunciar públicamente o maltrato que están recibindo os cidadáns por unha teima que é simplemente ideolóxica e non responde nin o que poida acontecer coa súa seguridade nin o cuidado medioambiental. É algo que vai moito máis alá e que non teñen que pagalo os veciños e as veciñas, en este caso os de Viveiro. Bueno, moi bo día, estamos aquí no Concello de Viveiro, moitísimas gracias, alcaldesa, por recibirnos, gracias á conselleira por estar hoxe aquí ao carón dos veciños de Viveiro e trasladarlles pois unha preocupación que temos, que é esa posible modificación da Lei de Costas que pretende o Goberno de España. O Goberno de España, unha vez máis, toma unha decisión que perxudica a Galicia, que perxudica a un territorio que temos xa a competencia de costas. Temos a competencia de costas, pero, a pesar diso, o Goberno de España pretende decirnos como xestionar a nosa costa e como gobernar Galicia. E nós, dende aquí, queremos denunciar que dende Galicia se xestiona mellor o territorio, coñecemos perfectamente a nosa costa e que non imos consentir que o Goberno de España, unha vez máis, intente modificar a Lei de Costas co perxuízo que eso xera para os nosos veciños. En este caso, pois vemos como, decía e como explicaba moi ben a conselleira, están intentando unha modificación da lei que permite establecer uns novos criterios para os límites do deslinde que perxudicaría moitísimo a nosa costa. Galicia é a comunidade que máis quilómetros de costa ten de toda España e, por tanto, nós temos o dereito a seguir decidindo que facer na nosa costa e non imos consentir que de un despacho en Madrid que dende Moncloa
se tomen decisións que perxudican ao noso territorio. Vemos como ahora Ana Pontón está absolutamente calada en relación a este novo altraxe a Galicia. E nos lle preguntamos ao Bloque Nacionalista Galego se non ten nada que dicir para todo este perxuízo que está xerando aos veciños da costa, as actividades económicas, porque neste caso, tamén como se dixo antes, pois estamos vendo, por exemplo, un edificio que con esa modificación legislativa pode ser susceptible de venda ou aluguer de vivenda e, por tanto, entende o Goberno de España que iso é unha actividade económica e, por tanto, hai que sacala a concurso público. Bueno, algo absolutamente surrealista. Vemos tamén como os alcaldes e as alcaldesas do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista tampouco defenden aos seus veciños e nós nos preguntamos que ten que pasar para que o Bloque Nacionalista Galego alce a voz contra Pedro Sánchez e lle diga que basta xa de facerlle daño a Galicia e ao noso territorio. E nós, pois, dende a Consellería de Medio Ambiente, dende o Partido Popular de Galicia, dende todos os concellos que gobernamos, seguiremos loitando para defender esa competencia que temos, que é lexítima e legal, e, por tanto, entendemos que dende un despacho de Madrid non se pode intentar gobernar Galicia e gobernar a costa galega.